Radioclick, a Europa que enamora. Benvidos a Radioclick, a radio do Instituto Arcebispo Xelmírez-U. Hoxe estamos aquí en Radioclick e vamos a facer unha entrevista con Manuel Otero e a súa inmersión nos cantos de taberna. E, bueno, xa sin máis rodeos, vos deixo coa entrevistadora e co entrevistado. Hola, bons días. Mira, Manuel, quixera saber cando e como se fundou o grupo de cantos de taberna. O grupo fundouse fai máis de 10 anos en Santiago de Compostela. Ah, ben, e ensaiades moito? Unha vez por semana reunímonos para mellorar e aumentar repertorio. Temos un director que nos guía. Vale, claro. E unha cosa, facedes actuacións en diferentes tabernas de Santiago ou é que somente actuades nunha? Variamos de lugares. Seralmente en tabernas, aínda que tamén acudimos a diferentes centros sociais. Xa. E soamente cantades ou acompañades a voz con outros instrumentos? No grupo temos quen toca a guitarra, acordeón, pandeiro, ovos de percusión, gaita, pero non sempre os tocan. Depende do repertorio. Vale. E ti, dende cando formas parte do grupo? Dende case os inicios, tanto ao meu pai como a miña nai encántalles cantar, e a min tamén. Consideras que son importantes os cantos de taberna? Creo que é fundamental que a xente os coñeza, pois contribúen ao mantemento da nosa cultura propia. Sí, neso estou de acordo. Pois moitísimas grazas por estar aquí e por concedernos esta entrevista. Grazas a vos por facerme a entrevista. E para rematar esta entrevista, deixámosvos con este canto de taberna. Moitas grazas. Vamos alá. Nos areales de Cangas, muros de noite se erguían. Ai, que quedaches, María Soliña. As lomas de Cangas, hace los ecos traguían. Quedaches, María Soliña. Sobre Cangas, soños de medo decían. Quedaches, María Soliña. Abaixo os tellados de Cangas anda un terror de auga fría. Quedaches, María Soliña. Abaixo os tellados de Cangas anda un terror de auga fría. Quedaches, María Soliña. María Soliña.